Junto fazemos a floresta, é o tema principal, o chapéu grande, e nesta conferência de hoje, diretamente da Universidade de Vigo, teve João Picos. A questão portuguesa tem a ver com o minifúndio, em Espanha também há este problema? Bueno, eu veño da Galiza, e na Galiza e Portugal, especialmente norte de Portugal, é prácticamente a mesma realidade. Sempre dicimos que temos a mesma música con distinto instrumento e, por tanto, o tema do minifundio e o tema de ser quen de agregar as propiedades, de coordinar e de cooperar entre os propietarios é a mesma necesidade e eu tentei explicar o noso caso. E o que é que explicou? Ou seja, no fundo, qual é a solução para este problema? Ou não é um problema, é uma questão de nós olharmos para ele como uma oportunidade. Bueno, o minifundio non é que sexa un problema, é a nosa característica. É a somos nós, é nós somos o minifundio, por tanto, o que é unha circunstancia que nos temos que superar para que as cousas que a día de hoxe é un problema sobre todo do punto de vista do rendemento e da competitividade. No pasado, gracias ao minifundio podemos comer e sobreviver e ter unha agricultura, e agora nestes tempos modernos o que conseguimos, o que temos que facer é aunar os esforzos, coordinar, cooperar para superar os problemas, pero tendo sempre a vantaxe que ten o minifundio. O minifundio fai que todo o mundo teña, cosa que noutros países hai grandes propietarios de terra e xente que non ten terra. A ventaxe que temos en Portugal, mas na Galiza, é que todo o mundo sempre ten algo. Por tanto, si somos capaces de mellorar e aproveitar eso, porque teremos a questón aquí é a questón da rentabilidade do espazo. Claro, e o problema é un problema de rentabilidade e mesmo a adaptación ás mudanzas e as mudanzas son tamén os incendios, as tempestades, as doenzas, por tanto, para estar ben preparado para facer frente a ese tipo de catástrofes, é mellor ter previamente acordado e coordinado a xestón dun xeito máis agrupado ou colaborativo. Eu na conferencia o que dixen é que un funámbulo nunca pon a rede de seguranza no momento que está a caer. Sempre ten que poñerla a alguén antes por si acaso caera. Nos o traballo coordinado ten que ser previo e nos fará moito máis resilientes aos incendios, ás tempestades e a calquera avatar que poda ocurrir no futuro. Obrigado. Obrigadísimo. João Picos, da Universidade do Vigo.